Más de 126.000 personas participaron en las actividades incluidas dentro del programa de las fiestas, según la Consellería de Cultura, que presentaba esta mañana sus cifras. As cifras manexadas por Cultura son a punta do iceberg do éxito das actividades programadas para este ano e que contaron cunha resposta entusiasta en citas como os concertos das orquestas na Rúa Progreso, o espectáculo piromusical ou a recuperada Batalla de Flores. Fórmula Quinta, Xoel López y Coquemaya fueron los conciertos que registraron más público en la Plaza Mayor. También el Teatro de Rúa congregó a un importante número de asistentes y lo mismo las actividades infantiles. Uno de los objetivos marcados por la Consellería era que las fiestas atendiesen a todas las franjas de edad. Os espectáculos musicais son o mellor exemplo para tomarlle o pulso a unhas festas que apostaron por converter a Praza Mayor, a Alameda e as prazas do Casco Vello no corazón dos festexos, de forma que os cidadáns puidesen transitar entre actividades separadas por apenas uns metros. En todo momento houbo variadas actividades para todas as idades, desde os bebés hasta as persoas maiores.